Ai, o fútbol, o deporte rei, chamado así porque é o máis grande de todos os deportes. É tan grande que máis que un deporte é un modo de vivir, unha nobre loita con dúas armas. O cerebro e o balón. É unha cousa redonda e totalmente válida por dentro. E o balón tamén. Para min o fútbol son unha morea de tíos correndo detrás dunha pelota, coas pernas espidas e musculadas e suorentas. A min non me gusta o fútbol. O fútbol está ben, é un deporte san que te mantén en forma. Cervexa para arriba, cervexa para baixo, gol. E outra vez cervexa para arriba, cervexa para baixo, gol. Estrategia, forza, resistencia, acción, emoción. O home que non lle gusta o fútbol ten que ter algo raro. Non me gusta o fútbol. Eu, como a todos os nenos, tamén tiven a miña época futbolera na escola. O meu era o centro. O centro do banco dos suplentes. Eu fui moi bo xogador, pero perdín o oficio. A miña táctica favorita é a que me ensinou o meu primeiro adestrador. Era a que se denominaba naquela época furonazo para diante o carallo, coñecida agora como cago en Valdano. Agora, desde que vin estudar a cidade, non me queda máis remedio que tragar todos os partidos que botan na tele con Fran e Diego. Estou recuperando aquel polo balompé. Perdome en cousas como a fora de xogo ou persoal en ataque, pero ainda así non me importaría botar un partidiño. Se non hai suplentes, claro. Ti, a ver se aprendes a coller un recado. Eu pensando que viña Maite e quen aparece é a inglesa esa. Se eu chego a saber non me ducho. Non che está demais, Fran, que estes ingleses son moi refinados. Teñen unha educación moi exquisita, moi british. E iso será mentres están ali recluídos, porque cando veñen para aquí sacan todos ese fillo de hooligan que levan dentro. Pero Sara díxome que de Kensington Park. Ali toman o teu estilo victoriano, Fran, así. Everybody, festa, Xacobeo, party. Estilo victoriano, non? Que? Non perdemos o tempo. Hola, Francisco. Hola, Francisco. Que? Por que non baixaste a bar con nós? Porque Fran estivome contando aí o que... Estivenlle contando unha cousa que me pasou, un barullo, un barullazo tremendo. Pois eu teño poucos días e moitas ganas de sair. Esta noite podíamos pintar a cidade de vermello. Paint the town red. É que en inglés ir desmorga dice pintar a cidade de vermello. Pois hai que pintar a pintas, Collo aí unha brocha, un caldeiro. Vou cambiar o pantalón. Que podíamos ir a un sitio máis tranquiliño, non? Para charlar. E así contasnos que tal lle vai a Maite, a moza de Fran. Maite. A Maite vai de fenomenal. En Londres ten moito éxito. E non me sorprende con ese pelo negro e eses ollos. Well, se imos ir de marcha, haberá que poñerse guapos. Eu voume cambiar. Si, eu tamén. A pouco tempo, see you again, Veña. Que baixar e subir, 1001 días para descubrir, sempre mellor ser contigo alrededor, juntos no cuarto sen ascensor. Dime onde encontrarás na igual que voy a pensar. Que da o corazón, juntos no cuarto sen ascensor. Cala, que vas a despertar os veciños. Que cruz. Si, que é unha cruz, si. Ou reparamos no ascensor ou lle por aí vimos beber as sebas, Ai, Galileo, canta razón tiña. O mundo vira sobre si mesmo, efectivamente. A culpa é túa, se cho visei. Me encanta a humildade. ¿Sabes qué será que los latinos eran tan divertidos? Latino. Con el calor de una copa
de vino. Que tan guapo. Ai, guapos. Muller, iso depende co cristal co que se mire, non? Supoño que mirando a través do cristal dunha litrona debe ser así. Mira ti. Así que isto é un after hours. Si, é o local de moda. E chamámoslle casa. Casa. Mola, tío. Mola. Mazo. Si, e o mellor é que non cerra nunca. Veña, aí. Pareceme que vou levar a Sebas por reservado. Hasta loguiño, Periquiña. Podes saber con que xoguiño andas con Fran? Pois, iso, con xoguiño. Xa sabes. Ai, non sei. Por exemplo, non sei a que viña iso de botarte enriba del na discoteca. Só lle quería dar un bico. Vos, era iso. Mira, se cadra é normal na túa terra, pero aquí non é normal bicarse cos modos das amigas. Que? Vai a penúltima. Moi boa idea, sí. Podemos brindar por ti e por Maite. A que si, Sarra? Vale. No, pero xa tomamos as copas, non? Mellor imos para a cama. Pero que dis, é a penúltima? Fran, que o único que che falta é beber a auga dos floreiros. Veña, para a cama, cada un para a súa. Boas noites. E interactúa no meu cuarto. Tíos, teño unha notición. Na oficina imos organizar un campeonato de fútbol a 5. Que cousa máis boa, Diego? Equipos de 5 xogadores, Sebas, vai ser emocionante. Sí, mira, tremo coa emoción. Sobre todo sabendo que no outro equipo vai estar Martínez. Ai, Martínez, sempre Martínez. Sí, sempre el. Vendendo máis seguros que a mí, levando máis primas, ascendendo a base de prebendas, de xogadas sucias, de amiguismos. Para iso están os amigos, para faceren amiguismos. Exacto, os amigos, esa é a clave. Martínez pensa que me vai humillar outra vez, pero xa veredes, non vai poder con nós. Un momento, que queres dicir con iso de nós? Pois iso nós. O equipo vai estar formado polos meus amigos. Vos só do meu equipo. Pero, Diego, non acabas de dicir que o campeonato ese entre os compañeros da túa empresa? A rata traidora de Martínez levou con ela todo o departamento. Ese Martínez é máis o seu don de xentes. Pero xa veredes como lle estamos unha malleira no partido. Ademais, temos un as na manga. Esquece. Raúl, penso que non me expliquei como é debido. Fútbol, estamos falando de fútbol, Raúl. Non me gusta o fútbol. Pero que clase de aberración é esta? Ti és un home adulto, levas un bar, botaches 15 anos na Argentina. Non me gusta. É xogo fatal. Non pode ser. Sebas, amigo, ti na escola, cando había fútbol, en que posición xogabas? Exactamente nesta. No banco. Ainda teño as táboas marcadas no cu. Non me gusta falar diso, prefiro esquecer. E ti, Fran? Eu, dianteiro centro. Pero non vexo... Fran, necesítote. Non vexo eu... Como te explicaría? Non vexo eu pasta. E a min facer esforzo físico a cambio de nada pareceme casi pecado. Esta non é cuestión de cartos. Estamos falando de deporte, do placer de machacar o contrario, de humillalo, de romper un par de ligamentos. Mira, primeiro, todo é cuestión de cartos. E segundo, o teu equipo vai facelo ridículo. Eu nunca fago ridículo. Idesme deixar só? Sí. Nen sequero ides intentar. Non. Pero non me podedes facer isto. Vos sodes os meus amigos. Estando unidos e con un bo adestrador poderemos vencer a quen se nos poña por diante, a calquera Martínez que se nos poña por diante. E onde vas sacar un bo adestrador? E cal vai ser a túa táctica? Zapatillazo por arriba. Mira, para que os saibas, eu domino todas as escolas futbolísticas. Bilardo, Luis Aragonés, David Vidal. É que, Diego, ni con esteroides íamos ter posibilidades. Esteroides. Podes conseguir iso na facultade? Non, esquece, Diego. Veña, rapaces, pensade nas bancadas repletas de afeccionados aclamándonos. Esqueceo. Está claro, o fútbol é cousa de homes. E como por aquí non vexo ningún, tereinos que ir buscar outro lado. Esqueceo.
Que carallo foi iso? É o meu ordenador, que me avisa de que me acabo de chegar un email. E tua nai, desde cando sabe usar internet? Miña nai non é a única persoa que lle interesa falar comigo, para que o saibas. Non me lea no correo, É unha mensaxe privada, Fran. Pensei que non tiña segredos para min. A non ser que sexa un... Non pode ser. Non pode ser unha rapaza. É unha rapaza. É unha rapaza. Define rapaza. Merda, cagáchela, é unha rapaza. A ver, Fran, va, devolve o ordenador. Ardo en desexos por verte, touro. Touro salvaxe. Todo o mundo ten un alcume para chatear na rede. O meu é touro salvaxe. Como a Robert De Niro. Vaiche perfecto, Sí, é que sí. Devezo por coñecerte e poder gozar plenamente do noso amor. Bla, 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 bla. Moitos bicos da túa flor engaiolada. Vaya, touro salvaxe, flor engaiolada, berza namorada. Que bonito, amor. Se vas facer a mona non che conto nada, Fran? Tampouco hai moito que contar. Ainda non nos coñecemos personalmente. Entón de que vai? Un cibersexo dese? Non. É amor, Fran? Amor por internet. Coñecina chateando. Cando nos ven, seguimos escribindo, sabes? O que vexo que é máis parvo do que eu pensaba. Isto non é relación nin é nada. De que che sirve ter unha moza, unha morea de kilómetros que non podes nin ver, nin tocar, nin indicar, nin... Mira que foi falar, Tive la tua moza? Non. Podes picala? Non. Podes tocala? Non. Pero eu polo menos sei como é Maite. Seguro que esa berza namorada é fea como un crollo. Fran, non te metas coa miña moza, Algún día lle ve la cara. E será maravilloso. Hello, Francisco. ¿Vas a alguna parte? Non. Espero que non se te ocorra ir a ninguna sin mí. Quero que me ensines todo. A cidade, quero vela toda. Fran, podesme vir axudar nos sitios de estares aí pasmando? Sí. Que carallo estabas pensando? Mira que desfeita. E ti? Que carallo estabas pensando ti? Na tua moza xa vexo que non, porque non lle quitaban os ollos das tetas asa... Que queres? Ponsme unha rapaza medio un peloto diante da cara e que queres? Que lle mire para a toalla? Non sei como Maite se puido facer amiga dunha tía así. Mira, Lucía, non é culpa de Maite. Ni sequera é culpa de Sara. É culpa miña. É polo meu encanto irresistible. Non o podo evitar. É parte do meu atractivo animal. Si, de animal, tes bastante. Recorta, butragueño, Dream Team de Cruyff o 12-1 contra Malta, o Mundial de México. Non o recordo. Non me gusta o fútbol, xa o sabes. Necesito-te, Raúl, non teño equipo. Pero ti non ías por aí buscar homes de verdade. Sí, pero non os atopei. Só vos teño a vos. Por favor, Raúl, por favor. ¡Ai, basta! Está ben, vou xogar. Pero só este partido. Grazas, Raúl. Grazas, moitas grazas, Ei, rapaces. Atende, Fran, escoita. Mira, ti non estudas nunca. Andas todo o día de troula. Es unha persoa prescindible para a sociedade. Un preguiteiro que só se move polos cartos. Ti levas un futbolista dentro. Sí, pode ser, sí. Mira, falemos claro. Canto queres? Home, pois teño por aí un par de buratos que tapar. Quen ia supoñer que ese tío levaba unha parella de dousas. Pero xa sabes que con isto do euro todo sobe. Con isto xa teño para tapar un par de buratos, sí. Eu tamén teño un burato na tua conta. Que ansia deste home. Sebas, só me faltas ti.
Queres seguir sendo un mamalón traumatizado, un cobarde, un marxinado? Sí. A todo agora foime ben. Vamos, Sebas, víngate do teu pasado. Demóstralle aquel adestrador que se equivocaba cando te deixaba no banco. Demóstralle que levas un xogador dentro. Para que, Diego? Aquel adestrador xa morreu. Tive un accidente de tráfico cando saía da casa a profesora de química, porque resulta que eu creo que estaba... Sí, moi ben. Aténdeme, Sebas. Suplícoche que xogues. Ai, Diego, que compromiso. Vale, veña, xogo. Estupendo. Mañá teremos o primeiro adestramento. Diego, espero que os teus adestramentos non precisen dun coñecemento amplo de matemáticas. A que ven iso? Fútbol 5, non? 1, 2, 3, 4... Sí, xo sei. Faltanos un xogador. Estou traballando niso exactamente. O partido máis importante da miña vida e faltanos un xogador. Un xogador, para que? A que se xoga? Fútbol 5. Somos 4, falta un xogador. Ou xogadora? Non, xogadora non. Por que non? A ver, Ana, non quero parecer machista, pero o fútbol non é un deporte para que o xoguen as mulleres. Iso é o que entendes ti por non querer parecer machista. Diego, que che teño dito eu sobre de ser machista? Ai, como te pasas, Diego? É que, Diego, a estas alturas de século... Eu son o míster e o míster non se lle discute. Obedéceselle. Señor, sí, señor. Mañá 7:30 hora peninsular quedamos para o primeiro adestramento. Que non falte ninguén. Un momento, é 7:30 da mañá. Sí, hora peninsular. É como carallo me vou adestrar a hora de me deitar? Sebas, non saímos, queres vir? Non. É que ainda teño moito que escribir no ordenador. Telo pechado? Xa. É que primeiro penso, logo escribo. Porque se escribo primeiro, logo penso, é unha desfeita, porque escribiría o que penso, pero sen pensalo antes. Vale, ata logo. Pai, teu curmán é bastante rariño, non? Mira, aí sí que te razón. A ver, xa levamos varias semanas de tanteo e ahora que empecemos a fundar a nosa relación dun xeito maduro e serio. Comecemos cun saúdo cordial. Querida Flor engaiolada, miña lerchiña. Moi ben, Sebas, moi ben, non perdamos o ton. Agora imos probar cun pouco de poesía. Iso sempre lle dá un toque de distinción. A ver estas notas. Se a miña boca fose leite e a túa fose arroz, vaya lote de arroz con leite que nos daríamos los dous. Non, un pouco lácteo demais. A ver esta. Se dunha pola fea pode saír unha bonita flor, por que dunha bonita amizade non pode saír un grande amor? Non. Mellor imos improvisar, Sebas? Sí, improvisemos. Se busca lo amor, non busque la beleza. Busca no corazón. Que é o que máis interesa. Sí, señor. Sobrio, sinxelo e a par elegante. Quedei como a un señor. Fuimos pensando un símil. Quen me dera ser aviador para che ensinar o aparato. Non, Sebas, perdiche o ton. Non.
Cago en tal. Vale, perdoa. Hola, cariño. Xa podemos cear. Un bo aporte de hidratos de carbono é o mellor plan deportista. Ana, pasou algo? A cea non está, non sei se te deches de conta. Cando descubrín que non estaba preparada para xogar ao fútbol, decateime de que tampouco estaba preparada para cociñar. Ou que che son as cousas, verdade? Xa entendo. Estás enfadada comigo porque non che deixo xogar no equipo. Ai, que listiño mes. A niña, ser razoable. Sí, claro, é cousa de homes. Pois sí, Ana, sí, estamos falando de fútbol, onde os xogadores se converten en gladiadores, que saltan a area do circo perante milleiros de persoas. Milleiros de persoas para ver o teu partido. Non o fago pola gloria, Ana. Fago por Martínez. E acabar con el é traballo de homes. Martínez, sempre Martínez. Diego, eu podo xogar igual con home ou mellor. Ti. Mírate, Ana, imagínate a ti xogando fútbol. Diego. Ti con balón. Non faltan máis cos payasos e xa tes un circo. Diego. E con esas zapatillas xa é o escaralle total. Ostras, xa temos porteiro. Porteira. Que sí, Diego, que agora baixamos. Que vayamos ao bar a outra reunión táctica para a merda de partido ese. Ei, aí está Flor engaiolada. Que pasou? Mandouche unha foto dela espera? Porque sempre me pasaran a min estas cousas. Que che pasou? A rapaza coa que me escribo está presa. Sí, presa de amor. Que ridiculez. Quen se vai creer que unha tipa está presa de amor? Fran, presa 100% presa. Literalmente presa. Na cadea, no cárcere, no caldeiro, Fran. O que me faltaba. Pero que dis? Estou mantendo unha relación cunha convicta. Vi que está recluída na prisión de mulleres de Brieva, en Ávila. Claro. Agora entendo de... Había moito tempo que non tiña relacións. Sebas, realmente nunca pensei que tiveras valor para sair cunha presidiaria, eh? Hai que botarlle peito. Eu non sabía que era presidiaria. Decidimo contar agora porque, como me estaba sincerando moito con ela, sentíase mal. Ves? Confirmas a miña teoría sobre os amores vía internet. Son un timo para papóns incapaces de ligar nun pub como unha persona normal. Grazas, Fran. Aí estás ti, sempre apoiando. E ademais, quen sabe o crime polo que a meterían presa? Ela di que é inocente. Sí, como equipo A. Todas din o mesmo, Sebas. Mira, se non te queres meter en máis problemas, eu de ti acababa con esta situación canto antes. Dáseme fatal cortar coas tías. Non lle contesto ningún correo. Xa se esquecerá de mí, non? Ai, Sebas, non penso que no caldeiro teña moito máis que facer que pensar no seu touro salvaxe. Así que ti decides se prefires cortar ti ou que corte ela. Que ridículo, nun bar e con chándal. O meu apértame por todos os lados. Que pintas, vou ter que renegociar a miña prima. Hey, Francisco. Empezades en min, veño agora. Hello. Non sabía que tamén facía soporte. Sí. Desde logo, é un tipo moi completo. Sí, é o prototipo do home do Renacemento. ¿Sabías que somos moi parecidos? Sí. A mí tamén me gusta practicar varias disciplinas. Ademais de estudar filoloxía, son monitora. Monitora de autoescola? Pois en Londres terás de que ensinar a todos os alumnos a esquivar os coches que veñen de fronte, non? No. Nada de autoescolas. Son monitora de contorsionismo. Serás moi popular entre os teus alumnos, non? O único que fago é axudar a explorar as enormes posibilidades dos corpos.
Supoño que con isto ganarás moita pasta, non? Coas clases particulares máis. Pero ti tes unha reunión ao fondo. Esperan por ti. Sí, teño unha reunión ali no fondo. No problem. Se queres podemos seguir falando disto pola noite. Mentres damos unha volta pola cidade bella. Vale. Vai. Vai. Que tal? Nada, aquí Menotti que está a dar unha masterclass. E ti que facías? Eu, recibindo ofertas do estranxeiro. Aproveitando que xa estamos todos... E todas. Imos repasar algúns termos futbolísticos de uso común. Media punta. Seina, esa Seina. Ana, deixeiche ben claro na casa que non quería que me interrompeses. Deixoche ser a porteira, pero... Perdoa, pero son a porteira porque gañei o posto. Concentración, por favor, concentración. O fútbol é unha ciencia, unha estrategia. O fútbol saca o mellor e o peor de todos nós. É poesía colectiva, dominar o balón, esa metáfora do mundo. A mí a tortilla gusta máis así, con cebola. É moito máis saborosa. A miña non xe moi rica con un pouco de pimento verde porque contrasta coa textura da patata. Xa, pero o segredo está no aceite de oliva. Basta! A tortilla non é unha metáfora de nada. Pose que... non sei por que me engano a mí mesmo. Con este equipo non imos a ningún lado. Sí. Hola Martínez. É Martínez. Sí. Pois para que o saibas, no meu equipo tamén vai todo sobre rodas. Sí, prepárate para xogar contra o Athletic Boulevard Team. Sí, a miña muller tamén está no equipo. Que pasa? Que és un machista a estas alturas de século? Acaso unha muller non pode xogar igual que un home? Pois claro que asistiremos ao partido. Que insinúas? Botarme atrás? Eu? Mira, xa falaremos no campo, cando as miñas palabras se convertan en goles. Rapaces, cambio de estrategia. Apuntad este termo novo. Crack. Diego, podo dicir algo? Sí, home. Crack non é un termo novo. Todo o mundo sabe que crack é a estrela do equipo. Erro. Crack é o ruido que ten que facer a perna de Martínez antes de que remate o primeiro tempo. Vámonos a adestrar. Veña, rapaces. Francisco, are you okay? Sí, por culpa dos adestramentos. Por facerlle caso a Diego, que menos mal que lle cobro, Ben, tens que descansar un pouco. Sí. Penso que te viña ben unha masaxe. Unha masaxe? Non hai cousa que me apeteza máis que unha masaxe. Non me digas máis. Ti és masaxista profesional, verdad? Yeah, como adiviñaches? Xa ves. Tes os músculos tensos. Si, uns máis que outros. Primeiro imos comezar co lombo e logo veremos o que se pode facer co resto. Deita no sofá. Sí. Ay, qué alivio. Ay, qué maravilla. Que debo facedes? Francisco, estou poñendo a punto. Estou na gloria. Pero cortadevos un pouco, non? É polos adestramentos, Lu. Van a acabar comigo. O pobre non podía nin moverse.
Claro, pois deixame a min un anaco. Que eu fixen un curso de medicina deportiva. Carai, Lu. Nunca me falaras destas habilidades túas. Xa, é que a reservo para as ocasións de urxencia. Ai, que pasa? Estou non facendo mal? Non, se fora un interrogatorio da CIA vienche dar un 9,5. Ai, eu sei que prefería las máis delicadas de Maite, pero tamén sabemos que Maite non está aquí. Mira, creo que xa estou moitísimo. Ai, non, que acabo de empezar. Lucía, tens que comprender que eu só lle daba uma chance ao Fran porque ela estaba moi mal. Eu non tiña outra cousa que facer. Estaba aburrida. Ves, a pobre da rapaza está aburrida. Eu penso que é mellor que vaya con ela para... Ai, perdón, manqueite. Non, era para decirlle adeus a costela rota. Es un mexericas, Maite nunca me dixera que foras tan mexericas. Mira, vas quedar na casa cuidando este lombo que xa saiu eu con Sara. Que para algo as dúas somos amigas de Maite. Francisco, non fagas esforzos se percula relaxar os músculos. Estaremos de volta a Xinia. Wow. Desde logo, Lucía, que mans tes cando queres. Non, nada de pensar en Lucía. Senón non vou dar relaxados músculos en toda a tarde. Isto non vai ben. Non nos estamos dando todo, estámoslo perdendo. Os cadris son o que estou perdendo eu. Fai falta algo. Motivar significa sufrimento. Penso que isto nos vai ser útil. Que son as memorias de Joseph Mengele? Pero que? Ai, a ignorancia que atrevida é. Este libro é a Biblia dos adestradores. É do mestre Vilardo. Como se me puxese diante de que treu as ganas de andar escribindo libriños ao Vilardo ese. Escoita. A primeira responsabilidade dun adestrador é medir a materia prima que ten a súa disposición. Mide canto queiras. Seguro que che dá un par de talles menos que pola mañá. Desde o punto de vista técnico, a elección é moi sinxela. Quedar cos mellores. Vaya, aí sí que vou ter fodido. Desde o punto de vista humano, é necesario apelar a todos os coñecimentos psicolóxicos para axudar aos xogadores a superar todos os seus medos e psicoses. Psicoses. Iso, viste de tua nai e monta un motel con duchas que é moito máis descansado. Ana, que sentes cando xogas? Medo escénico? O meu único medo é que como sigamos así vas nos romper o lombo a todos. Estou farta. Anda, Diego, vamos para a cama. Para a cama, sí. Supoño que un pouco de descanso é necesario. No libro haberá algún capítulo relativo ao relax. Recórdoche que hai máis exercicios en equipo ademais do fútbol. Sí. Os xogadores brasileiros practican o sexo antes dos partidos. E despois, supoño que tamén durante o partido. Martínez, acabas de chamar Martínez. Perdoa, foi un erro. É que me excitei demasiado e... Fran. Que pasa? Eu non fun. Fran. Que? Escoita. Querido Touro, estiven agardando a túa contestación á miña última mensaxe. Debes de estar moi ocupado. En cambio, aquí dentro temos moito tempo para pensar. Andelle dando voltas ao noso e cheguei á conclusión de que quero comezar unha vida nova ao teu lado. Xa cho dixen, desa non te libras nin a de 3. Quero pasar o resto da miña vida xunto a ti e ter unha morea de puchiños contigo. Pasar o resto da vida canda a ti. A saber o delito que cometeu esa. Vou buscar un traballo decente. Un pouco difícil iso de traballar desde o caldeiro, non? Xa me concederon a condicional e mañá mesmo saio da cadea. Vou ir dereitiño onde a ti sen perder ningún minuto, Touriño. Vela aí o tes. Se a deixaras. Díxencho, non che dixen? Díxencho. Pero tranquilo, home. A ver, tampouco lle ha de ser tan fácil atoparte. Non sabe o teu nome, non sabe o enderezo. Sebastián, deches o enderezo.
Vale, ante todo, non perdamos os nervios, Mira, agora o que tens que facer é deixala. Porque a vas deixar, non? Sí. Ou queres te ver dentro dunhos anos cunha morea de puchiños engaiolados? Teño que acabar con isto dunha vez. Vou cortar con ela, Fran. Vou cortar con ela. Recoñezo que non vou moito aos museos, pero ese pareceu moi interesante. Sobre todo cando apareceu ese rapaz tan guapo que falaba tan ben. Sí, chamaselle guía. E para outra vez recórdoche que cando din síganme non inclúe o baño de cabaleiros. Como me gustan os latinos. Encantoume a cidade. Gustaríame dala pola noite. Que tal se saímos a sear por aí? Precisamente hoxe venme... Fatal. Venlle fatal. Ti escolla o sitio e eu convido a sea. Feito. Que? Non. Non. Eu penso que será mellor que quedemos aquí, Mira, bonitiña, tes sorte, vouche preparar a miña especialidade. Ovos con patacas fritas. Thank you, Lucía, pero gustaríame sair a probar os pratos típicos da zona. Que me recomendas? É que Fran é malísimo escollendo restaurantes. Para él, un autoservizo de gasolineira xa é Nobel Cuisine. E se montamos unha cea de benvida aquí na casa? Unha cea de benvida? Recórdoche que Sara xa leva 3 días aquí. Pois por iso mesmo. Esquecemos a cea de benvida, que é moi típica da zona. Ala, non se fale máis. Baixo ao súper a comprarlo todo. Ok, entón, Fran, a máis cedo podemos rematar a conversa de antes. Por onde íamos? Sí, ti estabas deitado no sofá e... Vamos, lío de plans. Pois que estiven pensando. É que no folclore galego hai moita tradición de supermercados, así que baixa comigo ao súper. Francisco, vas con nós? Non, Fran, tense que dar unha ducha fría. Tamén é típico daqui? Non, típico non é. É tipiquísimo. Non, deixete de cartos. Imos falar moi seriamente ti e máis eu sobre Francisco. Aí quedas. Se vos atopades con Diego, fuxide. Que facedes? Imos ao súper. O súper, que maravilla. Algo simple, cotián, doméstico e non competitivo. Veña, vamos, ti pasa adiante. Ti pégate ela pola banda e eu fago de peche por detrás. Fran, estou buscando a Ana. É que verás, houve un malentendido. Estábamos deitando, entón eu puxome un pouco nervioso, sabes? Ana, sabes? Pois non. Martínez foi... Mas ti que carallo te importa? Nada en absoluto, Diego. Adeus. Non, mira, xa que estou aquí, quería comentarche un par de cousiñas do partido. Ti sabes en que consiste a táctica do 4-4-2. Diego, ti és consciente de que somos 5? Exacto, aí está claro. Inesperado, verdad? Vouche propoñer outra táctica, Diego, a da internada. Mira, ataque frontal. Sí. Avanzamos cara a área. Desmarcámonos. Aí. Introducímonos na área e, como o seu propio nome indica, a táctica da internada remata niso. En nada. Que che pasa, meu? Tes mala cara? Ai, non te preocupes por deixala. Preocúpate cando sexan elas as que te deixan, que iso pode acabar coa tua reputación. Que pasou? Tomou non moi a mal? Porque a deixaches, non? Non fun capaz, Fran. É tan boa persoa. Un ser tan especial. Sí, especial sí que é. Por iso está na cadea. Pero si nin sequera a coñeces. Fran, ti non sabes lo ben que se pode chegar a coñecer a alguén chateando. Mira, o que che pasa a ti que estás parvo perdido. Pero isto arranxo eu. A ver que faz, Fran? E deixame a min que sei como funcionan estas cousas. Como carallo se abre isto? Veña, ponme aí con el. Sentidiño, Francisco. Cala e aprende. Querida Flor. Engaiolada. Engaiolada. Que xa non és tan querida como antes. Téñoche que dicir algo importante. Non quero saber nada máis de ti. Lamento. Chao. Ala, moi ben, válame troco desgusto, mira ti. Ai, se vas estas cousas é mellor facelas así, directamente. Así seguro que non o toma a mal. Mira, xa contesta. Non esperaba isto de ti. Xa vexo que só estaba xogando comigo.
Non di nada máis. Non te portaches como a un home e nunca o has ser ata que me digas iso á cara. Esta tía de que vai? Digo cho a cara e na rúa se fai falla. É un final delincuenta. Pero, Fran, que non se pode ser tan animal. Como que non? Pero ti viches o que me contestou esa tía? A min? Non che contestou a ti, Fran, contestoume a min. Home, tes razón, pero mira, xa está, acabouse. Sí, claro. Agora vou vir por min seguro. Ai, non sexas paranoico, Sebas. Fran, non sei por que aprenderon. Imagina que eu que sei, unha psicópata homicida. Que non me sexas paranoico, eh? Vou por ti, Sebastián. Hostia, que paranoica. Meu, vas dado, eh? Non sei por que temos que quedar na casa. Se pagaba el a cea, non entendo por que teño que traballar. Mira que de momento só puxicho los garfos na mesa. Francisco, podes me subir a cremalleira? Este vestido non ten cremalleiras. Oh, que despiste. ¡Fran! Vai lavar as mans, que imos cear. Ese vestido que levas é de Maite. Que? Outro despiste? Maite díxome que podía coller todas as súas cousas. Ti pensas que iso inclúe a Francisco? Estamos falando do mozo dunha amiga. É como a maçá prohibida. Non se pode comer, pero... como apetece. Non sei como che pode pasar pola cabeza. É un rapaz moi guapo, non dirás que ti non che gusta. A mí? Fran? Este Fran? Tanto que o protexes por algo será. A mellor gustache. Non. Que aquí non todos somos como a ti, eh? Algúnas pensamos que os mozos das amigas son sagrados. Eu tamén teño a miña ética, pero son de carne e oso. E se falamos dun home como a Fran, podo esquecer o oso. Que tío que ese é unha pendanga. Non entendo como me pudeches facer isto, Fran. En algún lugar do país están a piques de cibar unha presa que me odia e que sabe onde vivo. Problemas. Que carallo sabrás, tío, que ter problemas coas mulleres? Mira, xa se lle pasará un fado a túa reclusa. As mulleres son así, todas unhas histéricas. Discuten entre elas, dubidan. Que me dera saber o que lle pasa pola cabeza a unha muller. Non vas ir ver o que pon? Casi que vou pasar. Sebas, ou vas ti ou vou eu? Voy. Flor engaiolada. Estivenlle dando voltas o que me dixeches e pareceme que podo comprender a túa postura. Ei, Fran, comprende a miña postura? Claro. Cando te darás conta de que o tío Fran sempre ten razón? Comprendo a túa postura, pero non a comparto. Se todo o que me dixeches era verdade, cústame crer que che sexa tan fácil deixarme tirada na cuneta. Así que, como dixen antes, vaite preparando. Que pesadiña, non? Iso xa te dixo na última mensaxe. Vaite preparando, porque hoxe mesmo saio de permiso. Vou por ti, Sebastián. A ver se te lo que hai que ter para cortar comigo na cara. Ves, iso xa é algo novo, non? Ai. Bueno, mira, eu marcho probar. Se che fago faltas tú ali, vale? Ai, mi madriña, mi madriña.
diga. Hola, mamá. Oi, ese hola mamá chaira problemas. Pome con papá. Queres falar con teu pai? Ai, Deus bendito. Ten que ver con mulleres. Sebastián, non deixarías ningunha voz apreñada? Que non, mamá, ti sempre co mesmo. Déixame a mí. A ver, que foi, fillo? Papá, hai unha rapaza. O rapaz tennos moza. Oxalá sexa de boa familia. Papá, algunha vez tiveches que deixar unha moza? Teu pai deixar unha moza? Non queres calar a boca e deixarme a mí? Non lle fagas caso a tua nai. Sí. Unha vez tiven que deixar unha moza. E como tomou ela? Enfadouse moito? Perseguiume cun fouciño. Mágoa que non te pillase. Pois nada. Era iso, nada máis. Dille que non deixe moza ningún ata que eu non a coñeza. E pregúntalle se é de boa familia. E se é limpa. É honrada. A rapaza é de boa familia, é limpa e honrada. Limpa non sei. Honrada, ela di que sí. Pero un tribunal de xustiza opinou que non. Adeus, papá. Ou mamá. Ou quen sexa. Bicos a Lois, Que onde deixaches a Sara? E a ti que che importa? Mira, canto máis lonxe este de ti, mellor. Ai, muller, só preguntaba por preguntar, pero xa vexo que non che gusta nada que esa rapaza me fagas beiras. Non podo evitalo. Pásame por ser tan... Tan imbécil, sí. Mira, a tua cervexa e o teu zume. E o azúcar. ¡Au! A ver se así me pasan as maniotas. Con estes adestramentos de Diego descubrín músculos que non sabía nin que tiña. E ti? Eu non quero nada. Total, pode me matar. E por que non pasades do partidiño ese? Mira, ta Raúl parece que non dá máis. Mira, amóla me darlle a razón, pero é a única solución se non queremos acabar todos na UBI. Mira ti que sorte ir a UBI. Outros imos ir dereitiños pro depósito. Pois a ver quen lle di a Diego. O importante é ter moita diplomacia para non ferir os seus sentimentos. Sutileza, moita sutileza. Un déspota, un tirano, vai moir. Claro que ademais de sutileza hai este outro método que é igualmente válido. Isto non se pode aturar máis. Quen se cree Diego para tratarnos así? Aproveitarse da boa vontade da xente en beneficio propio. Raúl, podes vir un momentiño aquí? Mirade, rapaces, temos que falar con Diego e dicirlle que pasamos do equipo e do partido de empresa ese. Eu non digo nada, eu te... Tíos, aquí teño os traxes. Hola, Martínez. Digo, hola, amor. Sinto moito donte. Mirade, isto é o que nos faltaba para terminar de formar o equipo. Diego, temos que falar contigo. Ana. Un segundo. Eu tamén teño algo que dicir. Quería darvos as grazas por aturarme estes días. Supoño que estiven un pouco duro, pero vos sempre me apoiastes. Estabades aí. En fin, que só de los meus amigos. E aínda que perdamos o partido, iso é algo no que Martínez nunca me gañará. Xa está, xo dixen. Pois, se xa remataches, Ana, fala con Diego. Queríamos che dicir que estamos encantados de xogar o partido. Por que non probalo o traxe do equipo no baño? Sí, vou. Veña, vou. Ana, iso non foi no que quedamos. Mire, pobriño, todo ilusionado co seu uniforme novo. Total, é un partido só, iso non mata ninguén. Non, o partido non, pero outras sí que matan, Por certo, tiven que coller as camisetas fosforitas. ¡Oh, é horrible! Hello, Francisco. Poderías fecharte a porta? Podería. E poderías facelo agora? Muller, agora tamén o podías facer ti, non? Oi, Francisco, que carácter. Encanta o teu temperamento tan primario, tan latino. Mira, para empezar, eu non son latino, son celta. E non me fagas falar de como sodes as inglesas, Non. Non me fagas falar. Fala, como crees ti que somos as inglesas?
Pois sodes unhas caprichosas consentidas, como Victoria Beckham. Iso é porque Beckham é unha miña xoia. Os ingleses faltalles paixón, sangue quente. A ti ferve-te a sangue? Muller, ferver o que se di ferver non, pero algo quentiño sí que o teño. Iso quere dicir que non te son indiferente? Digamos que non son inglés. Entón, quizáis me poidas facer un favor. Muller, se está na miña man. Gustaríache facer un intercambio comigo? Fran, comigo non tes que disimular. Ademais, eu podo te ensinar un par de cousas. Non. Que pasa? Tes medo? Non, pero empezamos por un par de cousas e acabamos con un picaxón nas costas. I don't understand. Mira, Sara, supoño que te sorprenderá que un tipo se resista a pasar un bo anaco contigo, pero francamente a min tamén me sorprende. Pero ti és amiga da miña moza a ver se che mete isto na cabeza. Eu estou namorado de outra rapaza e gústame moitísimo. Así que agora non podo mirar para outras rapazas. Bueno, mirar sí que podo mirar. Pero nada máis. E ti canto tempo levas aí? Eu acabo de sair do cuarto. Ni sequera oír a chegar a pendanga. Perdón, a Sarah. Estaba cos cascos a todo volume, como sempre. E ti onde vas? Ao bar. Hai moito que non tomo unha cervexa e xa noto o baixón de cebada. Se me precisas, estou no bar. Sabes que estou empezando a fartarme de ti? O que estás facendo aquí non é de lei. Nin aquí, nin na Conchinchina. Por moi verais que sexa na Conchinchina. Lucía, debías viaxar máis e probar cousas novas, como está facendo Maite. Ai, sí, e dime que está facendo Maite. Pois gozar dos placeres da vida agora que aínda é nova. E Fran debería de facer o mesmo, aínda que a ti non che guste, porque claro, ti querelo para ti só, a verdade? Vou facer a maleta. Galicia non é tan divertida como me contaron. Para, Lucía. Por suposto, Lucía, faltaba máis. Claro que podes usar o meu teléfono, de nada. Ai, xis! Déixame chamar a Maite, que a cousa está que arde, agora che conto. Pero ao final veu Maite tamén. Non, Maite ainda está en Londres. A niña que cho hai que contar todo, Así que está chamando a Londres desde aquí. Pois nada, ti tranquila. Maite, non, déjalo un nada. Non, é que teño que dicir algo moi importante. Estou chamando desde a casa de Ana e non teño tempo. Escoita, Maite, ti puxeches os cornos a Fran? Non ou non? Como que sí, Maite? Como podes dicir que sí, quedar tan pancha? Que non te puideches resistir o uniforme da Real Garda Escocesa. Da galesa. Maite, da galesa ou da escocesa? Das dúas. Maite, por favor, que só che falta... Que non che falta, pero Maite, como te pasas, filla? Ainda queres a Fran? Pois é porque non lle dixeches iso a todos os corpos uniformados da Gran Bretaña. Non, claro que vou guardar o segredo, pero ti xa podes ir pensando nunha solución. Por suposto que me contou Sara, que por certo vai elemento. Non, tranquila, non lle direi nada a Fran. Sí, coídate moito. Hala, vai o carallo. Así que Maite enganou a Fran. A niña, que fago? Como que faz? Guardar o segredo a tua amiga. Xa, pero que Fran tamén é o meu... Que calquera insecto no seu lugar tería dereito a sabelo. Ese é un tema que teñen que resolver entre eles. O que diga Saga pouco importa. Ti cala. Se che preguntan, nega o todo. De acordo?
que? Que estou practicando. En total, que Fran cortou con ela pensa que fun eu, e mandoume unha mensaxe que dicía: vou por ti, Sebastián. Sebas, estás morto. Pero iso é terrible, Sebas. Agora a quen llevo tirar eu das orellas? Si, ti rí, Lu. Pero non hai nada máis perigoso que o despeito dunha exmoza. Sobre todo cando a exmoza tamén é unha exconvicta, claro. Esa rapaza tan perigosa, como sabe que estás aquí? Dixen yo. Que pasa? Ela preguntou. E non se che correu outro sitio mellor onde... Aquí non me vai facer nada, non, é un sitio público. O único que digo é que non quero que me deixe lobar perdido de sangue. Tedesme que axudar, mirade, se as cousas se poñen feas, eu fago vos un sinal, algo discreto. E botadesme unha man, por favor. Que sinal? Vale. Unha auga, por favor. Que debes de ser touro salvaxe, non? Non, eu son Sebastián Beiro. Sí, non hai dúbida. Touro salvaxes ti. Ai, non me fagas mal, non me callo nada, por favor. Veña, sentamos. Alégrame ver que estás só. Iso facilita máis cousas. Tranqui, que non che vou facer nada. Xa che dixen que quero cambiar de vida. Entón o de... Dimo a cara. Tens que perdoar as miñas últimas mensaxes, que teño un pronto moi chungo e doeume moito que me dixeches. O que quería dicir en realidade era que estas cousas falanse en persoa e non por mail. Ah, mira unha cousa. Eu debo por ti. Pensei que o que tiña que facer era loitar por ti. No caldeiro ti era o único que tiña. Pero agora vexo clarísimo. Ti máis eu non temos nada en común. O noso non había saído ben. Este Sebas é increíble. Está a piques de chegar esa presa e el de Leria aí con esa rapaza. Ela. Merda, terei que ir botarlle unha man, non? Non te alteres, Fran. Non vai pasar nada. Acobardouse, non? Claro. Viu que estaba eu controlando toda a movida desta... Que che pasa? Que encanto de muller, Fran. E marchou para non volver. É todo por a túa culpa. Home, Sebas, se chego a saber que che vai a movida criminal, presentoche uns colegas que teñen unhas amigas coa condicional. É viciosiño. Non. Eu, coa condicional, non quero nada. Eu quero a flor engaiolada. Pois nada, Lu. Sinto moito que se enredasen as cousas entre nós. Non está ben que dúas mulleres rifen por culpa dun home. Supoño que debíamos rifar por algo máis importante, non? Por outro lado, que pode haber mellor que un home? Dous homes? Algo me di que a ti non che van chegar nin a pares. Eu xa estou. Seguro que non queres que te leve ao aeroporto? No, thank you. Pero xa lle direi a túa querida Maite que foches todo un gentleman. Ainda que eu, no teu sitio, facía máis como ela e dedicábame máis á boa vida. A que te refires? A túa querida Maite, como te explico? Está lle collendo o gusto a Londres. Moito, moito gusto.
As noites de Londres, as madrugadas de Londres, os cambios de garda en Buckingham Palace, you know? Non, I don't know. Explícamo. My rapaces, see you soon. Ois, non estará falando do que eu penso que está falando. Pero se é unha pendanga, Fran. Ti sabes que Maite te quere, Veña, esquece iso, Franciño. Franciño? Maite estáme poñendo os cornos, verdade? Non. Estás segura? Sí. Vale, está ben. Marcho, que teño que marchar, que resulta que teño que ir xogar un partido. Que mollera. Nunca máis, ¡Magnífico! ¡Qué partidazo! ¡7-1! Perdemos, non? Pero... 7-1. Non entendo nada, pero deste sería está contento. O que case perde, pero que a perna é Martínez. Este animal fixo saltar polo aire. Había que marcar. Quedou marcado. Este é o meu home. Vaya golazo. Sí, de rebote. Para estar inconsciente a segunda parte non o fixente está mal, meu. Algún día dentro de moitos anos habedes contar aos vosos netos que tal día como hoxe se xogou este partido e que vos estabades aí. Amigos, somos un equipo. ¡Equipo! Que será agora? Sí? Ah, hola, sí. É o meu xefe. Sí, xa sei o de Martínez, sí. Unha desgraza, Unha pena. Como? Como? Eu? Sí. Sí, como non hai problema, Adeus. Será posible? Agora resulta que teño que facer eu o traballo de Martínez en canto el está de baixa. Ese malnacido sai gañando atacando perde. Espera. A que vai ser todo? Sí, cadra todo demasiado ben. Ese era todo un plan de Martínez para cargarme a min co chollo del. Claro, saiu da casa pola mañá pensando: vou facer que Diego me rompa a perna e así fará o meu chollo. Sí. Fai falta ser retorcido, Ei, tíos, e se organizamos un campeonato de tute, así? ¡Caga! ¡E traga! Sí, especial sí que é, por iso está na cadea. A ver. Tío, ese é unha pendanga. Mira, te rebanábalo. Ostras, xa temos porteiro. Porteira. Por outro lado, que pode haber mellor que un home? Dous homes? Algo me di que chi non chi van tirar. Eu xa estou. Seguro que non queres que te leve ao aeroporto? Ai, Galileo! Canta razón tiña, Os nenos tamén tiven a miña época futbolera na escola. O meu era o centro. Hostia. Non me leva correo, É unha mensaxe privada. Ai, vale, non sabía que de tu ver que te mandou. Xa temos porteiro. Porteira.